O presidente da Xunta destacou o papel de Galicia no sector da automoción. Rueda puxo en valor o papel de Stellantis Vigo ao producir un de cada catro vehículos que se fabrican en España. Esta mañá o presidente da Xunta, Alfonso Rueda, e a conselleira de Economía e Industria, María Jesús Lorenzana, participaron no acto de celebración do vehículo número 15 millóns transportado a través do Porto de Vigo. O titular do goberno galego puxo en valor o peso específico de Galicia no sector da automoción, lembrando que un de cada catro vehículos fabricados en España o pasado ano saíu da factoría de Stellantis en Vigo, consolidando así o selo Galicia Calidade no mercado global. Están siendo tiempos complicados. Hemos hablado muchas veces con los responsables de Stellantis y con toda la industria de la automoción, cómo podemos ayudarles, cómo podemos consolidarlos, cómo podemos hacer que la fábrica más productiva de España, uno de cada cuatro coches que se fabricó el año pasado se fabricó aquí en Vigo, siga funcionando de una manera tan potente. Y, por lo tanto, todas las ayudas al sector de la automoción, ese plan director de la logística que se nombró también y que es tan importante. Las cosas que se fabrican tienen que llegar a los consumidores y todo lo que es necesario para fabricar tiene que llegar a los centros de producción. Rueda destacou o papel de Stellantis Vigo e os seus números tendo en conta a complexidade do escenario internacional para o sector da automoción, polo impacto da electrificación, as novas normativas, a competencia de terceiros países e a política arancelaria xunto co risco de deslocalización. En esta esquina de la península, en esta esquina de Europa, esté uno de los centros automovilísticos, una de las industrias automovilísticas, desde luego más potentes de Europa, de más calidad y probablemente en un mundo tan competitivo, cada vez más competitivo, siguen estando ahí con toda la potencia, probablemente sean de los mejores del mundo. Por lo tanto, contad con nosotros. Es fundamental esta industria en Vigo y en Galicia, y la Xunta de Galicia estará siempre haciendo lo posible. Os agradecemos además que seáis críticos cuando tengáis que serlo, reivindicativos también, haciendo lo posible para que esto que empezó hace muchos años, como se acaba de contar de una manera muy humilde, sea hoy lo que es. O titular da Xunta tamén felicitou á Autoridade Portuaria de Vigo polos resultados da terminal de Bouzas, que asinou o mellor ano en número de vehículos operados da súa serie histórica o pasado 2025, que asinou o mellor ano en número de vehículos operados da súa serie histórica o pasado 2025, con máis de 670.000.